Somos Dani Cabo e Vieito Baliño. E isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estades? Día maravilloso hoxe aquí, Vieito Baliño. Día espléndido, Cabo. Aparte, brilla o sol aquí en Santiago, Brilla na o nosa sol. capital, estamos todos felices e contentos. Nada pode sair mal, Nada pode sair mal, e menos si a xente se suscribe á canle, Sí, non, sí. Cabo? Sí, Así que que non. non sai nada de nada mal. É que non costa un carallo e, No. e como dicía É da gratis. Telejaita, De momento, quedades gratis. como Dios. Así que xa sabes, dalle ao botonciño e hoxe temos un invitado moi guai, Hoxe temos un invitado moi guai, como sempre, que sempre veñen invitados guais, evidentemente, pero hoxe ven unha persona que desempeñou unha función que nunca desempeñara ninguén dos que vieran Non Vale Furar. Xogar nas categorías inferiores da selección española. Correcto. Como te quedas? Creo que ninguén dos que pasaron por aquí Santomé. estima esa tesitura nunca, Alex Santomé, Alex Santomé o porteiro. Ese día non estabas, así que Ese vouche día non perdonar. estaba. Imos presentar a Pablo Castrín. Pablo López Gallo, que tal estás? Todo ben. Encantado de estar aquí con vos. Que tal a viaxe? Porque ves dende Lugo, Veño desde Lugo, sí, ben. Ahora ben, cada vez mellor. Ca autovía. Pois a min gustoume a conversación que tivemos mentre estábamos tomando café e agora seguro que vai ser todavía mellor. Vamos coñecer a túa historia e, como sempre, comezamos polos inicios. Como empezas a relacionarte co fútbol? Como empezas a xogar? Bueno, empezo como eu creo que a maioría dos nenos que empezan a xogar ao fútbol, que é pois, na casa e máis no colegio cos amigos. Empezo a xogar no equipo do meu pueblo, no Río Torto, nas escolas deportivas. De Sí, porque tíamos por aí unha foto das escolas, nós tíamos unha foto das escolas deportivas Sí. da Lourenzá, creo. Sí, porque en Río Torto estou só unha tempada porque non había prebenxamín e eu era moito máis pequeno cos demais porque eran benxamíns e tiña algo de medo a xogar cos máis grandes. Entonces, Quen o diría? Sí, fora para as escolas deportivas de Lourenza e ali xoguei, sí. Bueno, imaginamos tamén que esta afección polo fútbol venche de algún lado, non? Teu irmão tamén xoga, tamén é futbolista. Que referencias tedes na familia do fútbol? Non sei se teu pai xogaba... Sí, meu pai e meu padriño xogaron no Río Torto e meu primo tamén, meu tío foi directivo e sempre desde pequenos pois íbamos a ver o Río Torto e ben por aí, ben... Bo fútbol aí en Río Torto. Bueno, bon fútbol, bastante bon, pero bueno, ben. Aí Andan ben este ano, Sí. xa falaremos Sí, despois, sí. por eso estivamos investigando, andan ben o Río Torto este ano. Sí, este ano sí. Bueno, e despois que empezas a destacar bastante, non, Pablo? Porque non tardas moito en ir para o Lugo. Como é o tema? Como vas evolucionando no mundo do fútbol? Pois daquela nas escolas de Lourenza xogábamos ao fútbol e máis ao fútbol sala e, bueno, estou os 2 anos de benxamín e o primeiro de Levín e empezamos a ir a algún torneo e a clasificarnos para algunha competición así a nivel de Galicia un pouco máis importante e entonces pois en Alevín de segundo ano xa me chaman de Lugo para ir a probar e foi así como fun para Lugo. Solo a ti ou tamén o teu irmão? Ou como é o tema de... Que vos sacades? 3 anos? Sacámonos 3 anos, sí. O primeiro ano fun eu e o segundo ano pois fixeron o mismo con meu irmán, tamén o viran en algún torneo e dixeran que veña a probar e tal e fóramos os dous con un ano de diferencia. Como recordas estes primeiros momentos no Lugo? De que xogabas? Pois xogaba de medio centro no fútbol 7, sí. Acórdome a primeira semana que iba con medo, tiña dúdas de a ver se quedan comigo, a ver se non. Bueno. Joder, eu acórdome de chegar ali e a diferencia física, eu era máis grande que os demais. E dixen, joder, pois Aquí vou a abusar non comen, naide come a naide. Non, ben, acórdome, tiñamos un entrenador que se chamaba Michel que era un fenómeno. Coñeza Lleros. Sí. Moi bon tío. Moi bon tío, moi boa persona. Íbamos a moitos torneos, moi ben. Unha edad moi bonita. O sea, dis que eras alto. E que temos a foto aí, eras o máis mangallón do equipo, Sí. Aí, joder. Cantos anos tiñas esta foto, máis ou menos? Pois mira, esta houbo ser de Benjamín de segundo ano. O sea, Benjamín de segundo ano. En Sí. fútbol sala aí. Fútbol sala, sí. Pisadiñas e... Pisadas, eu tiraba de uña. Sí. De punteiro. A furar. Sí, furaba. Eu furaba. Tes pinta de que eras furador. De furador. E despois que? Como vas evolucionando nas categorías inferiores do Lugo? Porque
Despois imos chegar ao momento convocatoria con España, pero como foi esa evolución, como empezas a destacar? Pois, ben, eu sempre, durante o fútbol base, quizás hasta a idade cadete de segundo ano non empezo a destacar un pouco máis. Eu sempre fun ca miña edad, sempre había ao mellor algún xogador ou dous que en infantil de primeiro ano xogaban co infantil A. Eu non, eu sempre xoguei ca miña edad. Sí que en cadete de segundo ano cando empezo a... Pois nesa edad na que o corpo che empeza a cambiar, xa das o estirón final, o teu corpo empeza a coller pois, esa forma máis de deportista, e aí é cando empezo a destacar. Pois, ademais, o sea, ten mérito porque polo que dis non debeu ser solo pola presencia física, non? Porque eso xa o tiñas de pequeno, xa eres máis grandes que o resto, e en cadetes que é un pouco cando se empezan a igualar un pouco as cousas, ainda así seguiches ti despuntando, non? Sí, a verdade é que encima xuntárase que tiñamos unha generación boa, estaba Adrián Pirata, que está no Noia, estaba Dani Vidal, tiñamos xogadores bons, houbo varios xogadores que sí que ese ano déramos un pasín de nivel sí, pero ti, eres cadete de segundo ano, e vas co división de honra de xuvenil. Sí. Eso é unha barbaridade. Sí, eso, a verdade é que estaba facendo, pois eso, unha boa temporada, e o xuvenil estaba ao final, xa non se xogaba prácticamente nada. E, bueno, pois desde o club decidiran que xogara un par de partidos co juvenil de división de honor, e, fora un cambio grande, xa entrenando. É que aí o corpo todavía está máis... É máis división de honra que o máximo nivel juvenil. E os xogadores xa saben que eres cadete, imagino, van por ti un pouco. Son 3 anos de diferencia. E non eres o mítico, o mellor extremo, así, habilidoso, rápido, senón que ti xa xogabas aí de central. Era central, sí. Sí. Era... Explícanos eso, Pablo, porque... Pois hasta non ten moita explicación, porque non era nin moi agresivo, nin tal, pero bueno, eu xogaba fácil, non me complicaba, sabía as limitacións que tiña, e eu sabía que no corpo a corpo, a pesar de que era grande, nunca fun moi agresivo nin nada, entonces reducía ao máximo todas esas situacións, e ben, moi ben. E foi nesta época tamén cando vas ca selección, non? Foi o ano seguinte. O ano seguinte a este ano, o sea, cando era xuvenil de primeiro ano. Sí. E como recordas a chamada? Porque claro, isto decías nos antes fora de cámara que claro, no momento como que non o pensaras moito, non lle deras un moito manito de que tiña, pero joder, ao final é hostia. Eu acórdome, estaba no instituto nunha clase libre, estaba cos compañeiros no recreo, na cafetería, e chegame un WhatsApp de meu pai, era unha foto, e eu dixen, a ver que quere este pesado, tal, a ver que me dice. Mítica que che manda teu pai. Sí, exactamente. E vexo, vía nombres, e empezo a ver equipos, e poñían nombres e equipos, tal, e vexo Club Deportivo Lugo, Pablo López Gallo. E subo un pouco e vían convocatoria selección española, e xa, quedeime en shock, non sabía que facer. O primeiro que fixen foi salindo da cafetería, chameino, e xa, pois emocionado, me deu a noraboa por tal, e non sabía que facer. Eu dixenllo a dous compañeiros da clase, dixenlle, que me convocou a selección española. E xa me cala, tal. Estaban flipando tamén, e non lle dixen a máis nada. Dixenlle a un primo meu que tiña no instituto, e foi el quen se encargou de dicirlle ao resto da xente que tal. Pero eu non lle dixera nada. E no recreo estuverache normal ali na mesa cos colegas hasta que o dixo el, que todos empezaran, ves unha animalada, tal. Saiches en ombros aí do instituto ese día, ou non? Hostia. Fora, despois cando se enteraran os profesores, pois, deranme a enhoraboa. Eu despois xa na clase que cara non daba atendido despois do recreo. Tes a cabeza xa noutro sitio. Tes a cabeza noutro sitio, empezaran a chegar mensaxes de compañeiros, tal, dándome a noraboa, fora... Foi un día que vou recordar. A convocatoria para que foi? Foi para uns adestramentos nas Rozas. Foran 2 días de adestramentos, e o terceiro había un partido amistoso contra o xuvenil de División do Norte do Alcorcón. E fíanos antes que había xogadores, un auténtico equipazo, non? Estaba Ferran Torres, estaba Sergio Gómez, Abel Ruiz,
Víctor Chus, Guillamón, había uns xogadorazos da leche. É que hubo algún bo rollo con algún, Sí. con quen Eu, conectaches ben? Apenas conocía a Mujaiz de algunha convocatoria que a selección galega de antes, meterannos na mesma habitación, pois con Mujaiz xa collera boa relación. Tamén estaba un rapaz do Oviedo que se chamaba Fran, que era lateral, que tamén non conocía a naide e integrares así a nós. Claro, era difícil porque eles levaban moito tempo indo xuntos, entonces era máis difícil integrarse. Pero moi ben, unha experiencia experiencia espectacular. Entón, aquí de Galicia, fora de Estía, Mujaiz. Sí, estaba convocado Pampín, pero lesionárase esa semana e non Diego pudera Pampín. ir. Sí, non pudera ir a esa convocatoria. Sí. O sea, a experiencia inolvidable. Inolvidable, desde logo. Sí. Algo así, corría moito o balón, notabas diferencia. Nos rondos era xoguei en categorías un pouco máis altas, noutras máis baixas, e a diferencia máis grande do fútbol sempre encontrei nos rondos. Eso, era unha animalada, un toque de un lado para o outro, é unha maravilla. Algún que decías, cuidado. Si, Ferran daquela andaba moito. Era o mellor, Ferran. Si, e gustábame moito Antonio Blanco tamén. É que Antonio Blanco xoga, A mí gustame moito. Sergio Gómez xa se vivía unha zurda, espectacular. Sergio Gómez daquelas que estaría no Barça. Estaba no Barça, si. E despois, xa foi po City. Foi po City, si. E ti que fas? Porque non é nada habitual que un xogador do Lugo, falábamos antes que solo Queco Vilariño, como se chamaba outro? Alex Lombardero. Alex Lombardero. Solo foron eles que a selección española, iso é un hito absoluto. Que fixeches despois? Se empezaron a chamar equipos, dicías, chamou un equipo moi grande. Sí, pois daquela esa semana derase a posibilidade de, o Atlético de Madrid interesárase, pero era algo precipitado porque, eles tiñan un problema de que non podían incorporar xogadores desde final de ano, entonces isto xa era decembro e eu sempre fui moi apegado á casa e como aquilo viñera tan rápido non era eu moi decidido. E nada, seguir a acabar a temporada no Lugo. E así que, tuvera unha lesión na rodilla e apenas puidera xogar máis esa temporada. E despois no verán tuvera, en principio iba a ter a opción de ir facer a pretemporada co Barcelona, que, eso sería... Non é mal equipo. Non é mal equipo, e encima agora non está mal tampouco. Non se dera ao final por motivos un pouco extradeportivos. E o Depor, tiña moito interés, levaba chamándome desde había tempo e decidir ir para o Depor. Sí, ademais aquí ao lado da casa. Ao lado da casa. O Depor en primeira, Estaba en primeira. Sí, foi o ano do descenso. Que fun eu pa ali. Non lle darías mala sorte. Non o sei. Seguro que non. Pero, decideste polo Depor, que fas? Vas a vivir a Coruña? Vas e ves? Vas a Coruña? Porque era o meu ano de segundo de bachiller, entonces tiñan residencia e estudábamos ali onde vivíamos e fora pa ali. Que tal a experiencia? Ali, primeira vez fora da casa? Si, fora dura. Deportivamente foi a peor, fora nefasta, diría eu, porque o primeiro ano cheguei e aos 15 días na pretemporada estuve en pubalgia e estuve en 2 ou 3 meses parado e despois cando volvía, paraba e despois cando estaba ben entrenaba nos Rubén Méndez e a verdade é que non xoguei moi pouco, non sei se chegaría a xogar máis de 100 minutos esa temporada. Alternabas tamén un pouco. Estuve en algo no Xuvenil B tamén, algún partido xogara, pero nada, moi pouco. Claro, é que ti ibas sendo internacional, ibas ca intención de xogar na División de Honra Xuvenil, do Depor. Claro, pero había tamén, estaba daquela de central, estaba Mujaiz, estaba Iago Parga, estaba Joel, ficharan a Guillem Romaguera que viña do Barça, que, hoxe en día é un dos meus mellores amigos tamén. Sí. Había unha competencia da hostia e eu, cando me recuperara, eu non estaba ao nivel dos demais. Tampouco lle boto a culpa a naide. Eu ese ano non estaba pa exigir. Claro. Fora duro, verdad. Como que tuveches mala sorte? Porque realmente eso, falabas da selección, onde despois chegache a lesión no Lugo, por empezas no Depor outra lesión, outro pulvalxe e tal. Sí. A ver, ese momento que... Sí que durante a carreira dun futbolista sí que a sorte é un factor importante, pero
eu creo que as cousas pasan porque teñen que pasar e non lle dou máis voltas. Que se non houbera tido pubalgia e houbera empezado ben sería diferente, pois tampouco sei, non o sei. Entonces tampouco lle dou moitas voltas porque non merece a pena. Bueno, sí, que decías que levas amigos dali, da etapa do Depor, vivencias. Do Depor, hai equipazo aí, era unha generación moi boa, moi boa. Por exemplo, Parga, que é de Sarria, que tal? Moi ben, Parga moi ben. Sí, moi ben, despois volvemos a coincidir no Polvorín, somos moi colegas. De feito, casas este brao e vou a súa boda, joder. Sí, moi ben, sí. Sí, señor. Joder, ao final do fútbol, de todos os sitios aos que vas, o importante é a xente que encontres polo camiño. É o que me quedo de cada un. E daquel Depor que decimos que teña un equipazo. Temos apuntado un montón de nomes, pero non ímos decir ningún. Quen era que decías, tijo, cuidado con él, vai chegar aí, ben arriba, porque hai algún que está xogando en fútbol profesional, Si, Mujaiz, tú a Mujaiz vías unhas condicións físicas que eso era outra historia. Bestia absoluta. Unha bestia. Ortuño, que está no Eldense agora, un primeiro toque espectacular, unha clase. Estaba Pedro Martelo, o portugués, que falamos de Martelo un par de veces, que agora témolo medio perdido, debe andar por Portugal. Anda por Portugal, non sei moi ben en que categoría xoga, pero... Tédelo todos perdidos. E quen veu? Que por Rúa tamén andaba por aí. Por Rúa, estaba por Rúa. O chaval por Rúa. O chaval, sí, señor. Sí. E despois que? O sea, porque o segundo ano xa volves a empezar no Depor, pero tampouco saben as cousas. No, o segundo ano tamén, pois empezo a ser así algo intermitente, un día xogo, outro día non, traía a queimada do ano anterior de que non salían as cousas, e dixen, mira, eu necesito irme para outro lado, a ver se no outro lado vai ben, traballar de outra maneira. E dáse que Simón Lamas contacta comigo para ir para Villalba, que ele acababa de chegar do Santa Vallés para Villalba de entrenador, e vou para ali probar sorte con el. Bueno, temos aquí unha pregunta de Iván de G _, que xa respondiches un pouco, eu creo, pero pregunta, en que equipo te sentiches máis cómodo, no Depor ou no Lugo? No Lugo. Claro, Lugo ao final é a casiña. É que Lugo é a miña casa, Lugo, os adestradores, casi todos os adestradores que hai, dunha maneira ou doutra me entrenaron, ao final non ten nada que ver. E a nivel de esa que falábamos antes, de sair fora da casa por primeira vez, sufriches moito na residencia, tiveches anécdotas bonitas para contar, ou foi divertido estar ali? Moi divertido, o primeiro pasei no mal, costoume adaptarme, sobre todo ao instituto. Eu viña do instituto ali da Ponte Nova, que conocíamonos todos, os profesores exigíanche, pero bueno, eu cheguei, eu facía o bachiller por sociais, éramos 3 na clase, 3 personas, e chego a Coruña, éramos 2 grupos de 25. As clases xa os profesores exigían unha barbaridade, eu dixen, madre de Dios, vanme quedar 8 aquí por evolución, vanme mandar meus pais para casa, isto, ao principio pasei no mal, pero bueno, despois, ca axuda dos compañeiros e de todo, adapteime e pasamos moi ben. Sí, señor. Sí, na residencia estábase moi ben. Ui, esa sonrisa de lance. Sí, hai moitas historias, das cales moitas non valen para contar. Pero e algunha que valga, Pablo, pode haber? Algunha así grande? Non sei. É que as graciosas... Quen era o máis personaje? Un que recordes que xa igual. Liabas moitísimo Juan Rodríguez, o que está agora no Tarazona, pero é que liabas todos os días, sí. Sí, liabas moito. Pero liabas, por exemplo, si... Liabas, el era... algo, algunha vez? Sí, algunha vez me ten liado algo, pero, joder, ao final estábamos xuvenís, pero que había cadetes de primeiro ano tamén, e que estaban moi lexos da casa, entonces esa xente... Ao final pegábanse moitas veces, había peleas, había enfados, eso era... Vivencia. Sí, ao final os rapaces ali xuntos metidos na residencia. Exactamente. É o que hai. Non hai. E despois volta un pouco máis pertiño da casa, imagino que volviches a casa e xogabas no Racing, non? No Viralbés. Fuches a Juvenil, que estaban en Nacional, pero, bueno, contanos ti porque esa mesma tempada... Esa tempada, pois, entrenaba sempre co equipo de terceira, a ver, a idea era que fose cando non iba convocado por xogar en Nacional, pero ao final aí dinme cuenta de que o fútbol era moi diferente ao que eu pensaba. Eu acórdome da primeira semana chegar ali, joder, eu vi a Xusto Cordeiro,
que é un dos mellores centrales que pasaron por terceira os últimos anos, e dicía, xusto non era un virtuoso co balón, e dicía, joder, eu teño que xogar por diante deste tío. Claro, pero viña o balón por arriba, ganabas todas. Era un defensa espectacular. E claro, vas frustrado porque dices, joder, vas ca idea de que o fútbol é só o balón, e non é verdad. O fútbol hai que defender, hai que correr, hai que apretar, o do balón eso é... parece tal, pero ás veces é secundario. Non xoguei nada hasta a última xornada cos de terceira, que xa estaban salvados. Contra o de Ourense. Sí. Un 3. Un 3. 3 goles de Marquitos, Sí, é verdade, acórdame que estaba Rubén Durán tamén naquele equipo, Pato Guillén. Rubén Durán que o verías ti no estadio, claro. Sí, no Lugo, Xocarro. non Xocarro, sí. Sí, señor. Sí. É que despois que? Porque quedas no Race Miralbes primeiro ano de senior. Sí. Tampouco saben as cousas. Nada. Un pouco igual parecido a isto que vos acabo de contar. Ao final, tamén viña de 2 anos que non contas, ves que é moi difícil xogar porque a competencia pois é grande. Ao final, Simón tamén é un entrenador que o defensa ten que defender sempre, pero con Simón máis. Eu pois tiña carencias defensivas e non, pois daquela estás hasta as narices de non xogar, de non sentirte importante. Eu planteeime en parar de xogar porque, joder, non disfrutaba, entrenábamos 4 días, dices, estar entrenando 4 días pa nada, tal. Todo o de ir a Pontenova, todo empeza nunhas festas da Pontenova que eran en outubro, cos meus colegas nunha cena, e empezou con un non hai collos. Un clásico. Non hai collos, un clásico. E bueno, empecei pois a pensar en dicir, joder, en vez de parar, se veño xogar cos colegas e tal. E así foi. No medio da tempada. No medio da tempada, fiches por Sporting Pontevedra de segunda autonómica, e vas para ali, e destapaste como goleador. Sí, eu falar a Andrés Bouza era un entrenador que foi un gran xogador de terceira. Eu dixen, mira, eu non quero xogar de defensa, eu non quero defender. Como do que queiras, eu iba tan hasta as narices de que me costaba defender que dixen, pois mira, non quero xogar. Probárame de extremo dereito. E quedara de extremo dereito, e marcar goles, e de feito ascendimos esa temporada que foi a que se parou polo COVID. Sí, estamos aquí, que xogaches 13 partidos e marcaches 14 goles. Sí. O Gareth Bale de Río Torto. De Río Torto, sí, señor. Joder. Sí. Como son as cousas, Buah, cambia... Que tal a segunda autonómica por ali, pola zona? A ver, ben, ao final xogábamos moi cerca da casa, xogábamos colegas, pola Terra Chá tamén, moi ben, a verdad é unha experiencia moi boa. Foi unha pena que parara o COVID porque estábamos super ben, xogábamos moi ben, éramos todos moi novos e amigos e... A verdade é que foi unha experiencia... Crees que o equipo cambiou? Bueno, imagino, evidentemente cambiou cando chega un tipo que marca tantos goles en tan poucos partidos e tal. Pero eso, notouse un cambio moito no equipo, en plan, refiro, porque dis que ao final que estaba para ascender e tal, iba o equipo abaixo cando chegaches ti... Iba na media tabla. E a verdade é que eu non sei se cambiara ou non, nos éramos... A ver, evidentemente, un tío que che marca 14 goles, pois claro que cambia, pero... A actitud deles e miña, pois, era ir xogar, queríamos ganar, queríamos ascender, dixéramos, joder, temos que intentar ascender e tal. E fora, sí, moi ben. Dirían os dos outros equipos, mi maia, ben este, que foi con España, vai nos cascar 5, me cago en 10. E encima fora moi curioso porque nosotros ascendimos porque se parou o COVID. Xusto a semana que se para, o San Ciprián, que era o equipo que iba segundo, empata, nosotros gañamos, poñémonos a empate a puntos, e tiñamos máis goles a favor e ascendéramos por eso. Entón podes decir que ascenderon grazas a ti. Non, hombre. A ver, que foi importante para ascender, claro, seguro que sí, pero non... Claro. Había outros moitos que eran importantes. E sobre todo o equipo ese que importou a San Ciprián, joder, sí, non me acordo ahora mismo de que equipo fora, se non mandáballes un saludo desde aquí. Sí. E a ver, unha cousa hai que decir, poñela sobre a mesa, e a sobrado. Porque a ver, sí. Aparte a verdade é que sí, porque viña de entrenar 4 días en Bilbao. É que físicamente era a diferencia. Tiña 5 ocasións por partido de mau a mau e ao mellor metía 1 ou 2. Fallaba 3 porque o gol son un negado, pero claro, ao final... Porque aí no Pontenova que entrenabas, 2 días. 2 días. Sí, claro. Sí, entrenábamos 2 días. E aparte que ao final xa somos como é segunda autonómica, así. O mellor van o venres, moita xente estudia fora, só algún día, o sea, xente que ven de traballar todo o día.
O Candelaria. O Candelaria, mira. Pois un saludo pos amigos do Candelaria, que gracias a eles ascendimos a primeira. Sí, señor. Sí. E despois chega, bueno, ese parón por obligado pola COVID, e despois faz a preferente, vas ao Santa Vallés, equipo, bueno, aquí da zona de Vilalba, un equipo moi familiar, non? Sí. O primeiro Moi ano ben, do ¿no? COVID, que eran grupos reducidos. Eran grupos reducidos, sí. Non había descensos ni nada, creo que foron 2 ou 3 meses. É moi ben, a xente ali moi ben, unha directiva espectacular, moi ben. Boa xente, en Santa Valla, moi sí, boa sí, sí. xente. A verdade é que sí. É que unha, bueno, poucos partidos porque é ese grupo reducido, non? Pero despois que faz? Vas para a primeira experiencia no Ribadeo. No Ribadeo. Como chega esa chamada? Por que vas para Ribadeo? Pois o adestrador que tiñamos en Santa Valla fora para Ribadeo bueno, tamén Roy, que está agora no Ribadeo tamén, que é un dos meus mellores amigos, estábamos no Santa Valla, chamáranos para ir para Ribadeo e dixemos, venga, pois vamos para Ribadeo e cheguei a Ribadeo. Roy Campos, non? Sí, señor. Bo xogador. Moi bo xogador. Moi bo xogador. É que na época en preferente, que? Obliganche a xogar outra vez de defensa ou ti que tiras para diante? Eu prefería xogar para diante, pero xogaba onde me puxeran. Pero onde te poñía máis ben? O sea, Pois mira, ese ano no Ribadeo empecé a xogar de extremo, despois pasei a xogar de central, de lateral ás veces iba xogando un pouco de todo. Ese ano pois coincidín con unhas persoas espectaculares que eran os veteranos, que chamábamos os vellos, que era Cris, que hoxe en día é o noso segundo entrenador, Santi, Isma, Pablo Prosi, unha xente espectacular, uns compañeiros moi bons. Aí estás cómodo, sigues Moi xogando. cómodo, sí. Pero chega unha chamada que o cambia todo, supoño. Sí, señor. Sí. A finales de enero fora moi rápido, chamara o Lugo, o Diego o coordinador, se quería xogar con o meu irmán. Meu irmán era juvenil, estaba xogando no filial e dixen, joder, pois teño que pensalo, igual sí. E fora curioso porque, claro, era xaneiro, o primeiro equipo non se sabía se iba a necesitar fichas sub-23 para fichar algún xogador, e dixeranme que, bueno, que tiña que esperar pero hasta o día 31, que non se sabía se iba a poder facer. Ti daquela cantos anos tiñas? Que tiñas 21? 22, por aí. Tiña 21 ou 22, sí. Bueno, esperara, e o día 31 pola mañá chamara me dixérame hai posibilidades de que se faga, pero non se pode facer, non se sabe aínda. Creo que foran ás 7 da tarde ou por aí, chamárame, xa estaba esperando co teléfono tal, e ven ás oficinas, aínda casi non lle colgar o teléfono e xa estaba nas oficinas do Lugo con o meu irmão para ir firmar a ficha. Equipo en terceira ref, un auténtico equipazo, adestraba Alex Ortiz. Sí. E ti chegas ali e ascendedes, loitando ata o final co Ourense Club de Fútbol. De maneira directa, aparte. Sí. Que tal esa, bueno, final Un de anazo, temporada? supoño. Solo me coincidiu de Liga xogar febreiro, marzo e abril, porque despois acabábase antes, foron 3 meses, pero, joder, encontreime, xa os coñecía de antes, porque ao estar meu irmão íbamos comer por aí, tomar agua e tal, o grupo espectacular, Alex Ortiz, fenómeno, un gestor de grupo espectacular, un entrenador moi bon, encima que che salen as cousas, foi un ano moi bonito. Había moita lea? Eso. Con teu irmão xogando, que tal? É que con meu irmão había un problema. O problema era, eu cheguei un lunes, que fora o tal, e o miércoles había un aplazado. Entonces eu tuvera que xogar, porque Damián lesionárase no finde, entonces eu chegara e xogara de central. E xogara 5 partidos seguidos, e ganáramos os 5. Entonces, claro, o meu irmão neses 5 partidos iba convocado co primeiro equipo, e baixara. Entonces, baixara e eu pa o banquillo. Entonces, cada vez que baixaba el, eu iba pa o banquillo. E era unha putada, joder, porque quitábame de xogar meu irmão. Joder, fora tomaba a risa, porque ao final sabía tamén o rol que levaba. Eu non exixía xogar, nin nada máis, nin moito menos, pero era curioso, porque claro, baixaba meu irmão e jodíame a min. Aí sí que tocaba xogar de central ou lateral, non? Sí, aí... Lateral, incluso? Lateral o primeiro ano non xoguei nada. O segundo, sí. O segundo, sí. Falaremos agora dese segundo. Sí, sempre de central, con Alex Ortiz, menos 10 minutos contra os Somozas, que entrara de extremo. Outro, sí, señor, bellos tempos do Gareth Bale de Río Torres. Sí, señor, pero nada, ese non pudera facer nada. En terceiro é máis complicado, moi xa. complicado, vai unha diferencia abismal. É máis diferencia en tuyo que había o ano seguinte, xa falando dese último ano no Polvorín, segunda ref. Xogades moitos partidos no Anxo Carro, unha liga bonita, pero foi un ano complicado, non? Sí, foi un ano complicado, porque ao final ves de ascender,
as expectativas eran outras. Fixéramos moitos a pretemporada co primeiro equipo e tuvéramos moitos partidos donde, joder, daquela facían 2 onces e sempre acabábamos xugando os do filial. E, joder, cando xugábamos nós notábamos que xugábamos ben, que competíamos ben, a Ponferradina, ao Burgos, Ourense Club de Fútbol, Ourense recordo. Club de Fútbol, En Taboada. Sí. Entón nosotros víamonos, joder, xugamos ben, xugamos tal, pero claro, unha cousa era a pretemporada e tal, e despois cando nos empezou a temporada, costounos, porque sobre todo a nivel de gol penalizounos moitísimo. Creo que deixamos 9 veces a portería a 0 e 8 veces empatamos a 0. Un día logramos meter 4 goles e meter unos 5. Eso sí. son cousas que, sí, foi difícil. É que había un equipazo, eso está claro, Sí. estaba... Había moi bons xogadores. Sí, se nos poñemos ahora a enumeralos, pois estamos aquí. Pero tamén comentábamos antes, a mellor foi un ano complicado a nivel institución, descendo o primeiro equipo dende segunda división despois de moitos anos, e tamén descendedes vos, pero a nivel tamén vestiario, pois foi un ano difícil, non había, bueno. Claro, ao final sempre é complicado cando ves dun ano onde todo che sae ben afrontar outro onde todo che empeza a sair mal. Non é o mismo que pase eso con xente no vestuario de 30 anos ou de 35 que ven de volta que con rapaces que aínda non fixemos nada no fútbol. Eras tío máis veterano. Era Iago Parga, Iago Novo e despois estaría eu. Recién chegados a parte da categoría, claro. Categoría moi dura, non? Exactamente, moi dura. O sea, ao final hai moitos equipos que é moi jodido de ganarlles, hai que é moi jodido de competir contra eles. Pasounos factura o de ser nobles. Joder, pero ti ese ano ainda así convocatorias co primeiro equipo. Sí. É que eso... non che queda a espiniña de ese debut que estabas aí, a espiniña, porque encima cando fora a Cartagena quentara na segunda parte, tes esa espiña aí, pero bueno, quedome coa experiencia de fun a Cartagena, fun a Tenerife, a Romareda. Son estadios míticos. Son estadios, na Romareda, a pila de xente que había. Na Romareda acabara o partido e ganara, bueno, meter a Cris Ramos na última xugada. Ese gol rarísimo, non? Ese gol tan raro. Eu acórdome de ver ese campo, ver ese estadio e dixeralle ao preparador físico, vamos correr algo por aquí e darlle algo ao balón, e puxéranos a facer acórdome Dani Vidal e eu ali facendo unhas series, correndo, dando algúns pases e tal, isto hai que aproveitalo que eu aquí non vou volver nunca. É que como eu estabas aí 2 aniños ali en campos de segunda autonómica, o sea, o tema de pasar da selección a un equipo de segunda autonómica e despois regresar ao fútbol profesional é super curioso, tío. Moi pronunciado. A min pareceme super curioso. Sí, é raro, porque eu ao fútbol tampouco nunca lle din unha importancia. Para min a importancia na vida ten a familia, os meus amigos e estar ben. O fútbol ao final era algo que me gusta moito, que facía e facías ben. Sí, máis ou menos, sí. E ao final, pois, as cousas que che vai deixando, que o que dixen antes, quedome con toda a xente que fun encontrando polo camiño. Sí, é un pouco a maneira de, o sea, tamén será pola maneira que estás de velo, eso, de que se o que veña ben, claro, se non tampouco te vas a, se non é un xogador que está enfocado en chegar e tal, non vai ir para o Sporting Pontenova 2 anos por estar O resolver. sea, ti en ningún momento, nin sequera nas categorías inferiores, cando vas ao Depor, chegas á selección, nunca pensas, ao mellor, por que non dedicarme a ser futbolista profesional, a chegar aí? Sempre, tiñalo aí, porque ao final estás vendo xogadores moi cerca de ti que son profesionais, pero tampouco nin nunca me metí en presión con eso, nin eu intentaba ir entrenar, facer o que me tocaba e nunca pensei niso. Pregúntanos aquí Luis Castro _, cales son os teus mellores recordos do teu paso polo Lugo como senior? Bo lateral, Luis. Bo lateral, pois mira, os meus recordos no campo son sobre todo os do ascenso a terceira, e despois tiñamos un grupo espectacular. O ano que ascendimos a terceira, casi todos os jueves salíamos de festa. Por Lugo, non? Por Lugo. Eso era unha maravilla. Hai anécdotas que poderíamos estar 1 hora e media contando anécdotas que, como dixen antes, non valen para contar moitas. A ver, aquí vale todo, Sí, pero, joder, moi ben. Comíamos xuntos casi todos os días ali en Lugo.
era unha maravilla. Buah. Algunha anedotilla así curiosa que se poida máis ou menos contar ao público en xeral, que seguro que se divirten con algunha. É que así a bote pronto é que a bote pronto ocurrenseme as que non valen para contar. Que serían as mellores, claro. É que son as mellores. Non se pode contar sin nomes tampouco. Son acórdome dun viaxe, eso xa foi o segundo ano, a Torrelavega, que íbamos no bus e que Torrado e Xavi se subiran arriba dos compartimentos de arriba do bus e tapados con chaquetas e íbamos chamando integrantes do corpo técnico e íbanlles pegando unhas cobachadas así por detrás e joder, o preparador físico cabreárase bastante con nosotros porque non tiña, el tiña mala hostia, encima meteranlles a Xavi sobre todo metía algún sopapo que eso era criminal. Xavi ten vos brazos, agora está cacho. Xavi mide un 60 pero é que é un animal. E Carlos tamén, Torrado tamén teñen dous físicos. Bueno, e despois acabase saes do Lugo para ir directo ao Ribadeo de preferente. Porque, o sea, non houve ofertas mellores do Lugo, seguramente chamaría algún equipo máis, non? Do Lugo podería seguir outro ano no filial, pero eu dixen, mira, do fútbol non vou a vivir, tiña claro que non iba a vivir, non quería buscar nada fora da casa, non tampouco quería o mítico de tirar, como se suele decir, tirar currículums por aí, por España adiante a que alguén... Tampouco quería eso, e dixen, mira, se me chama algún equipo de segunda ref de Galicia, pois penso. E tampouco non me chamou ningún, a verdad, non... E entonces dixen, mira, vou disfrutar, poñome a traballar, ao final xa dirixo a miña vida hacia o camiño pois que tiña pensado que iba a ser, e poñome a traballar, a xogar no Ribadeo outra vez, Porque actualmente estás aí, vas levar as riendas da empresa familiar, non? Ojalá algún día. Estás aí. Si valgo para eso, pois seguro que algún día me toca. Como é a empresa, de que é? Contalle a xente. Pois é unha temos un ciclo completo e temos porcos, granxas, fabricamos o pienso, que eu de feito estou na fábrica de pienso. Alimentamos os porcos, matámolos tamén no matadero, no noso matadero, e despois temos unha planta de fabricación de produtos elaborados e distribuímos. É todo relacionado co porco, e estou aí metido no allo. Como se chama? Embutidos o Mazo e a Granja San Lorenzo. Sí, señor. E aí estás, non? Para... Baste poñer diante do teu irmão para... levar a empresa familiar. Sí, señor, meu irmão que se dedica a xogar ao fútbol, que non moleste, que teña polusura que nos deixe tranquilos. Que teito lle ves a teu irmão? Porque xa debutou co primeiro equipo do Sevilla, Sí. Non está mal. A ver, a verdade é que está facendo unha temporada bastante boa. Teito, pois non o sei, nunca lle quero poñer teito a nada. Ojalá chegue, agora que está aí, chegue a debutar en Liga no Pizjuán, que sería a leche, e ojalá pois o puidéramos ver en segunda división mínimo pronto. Mínimo, ojalá, sí, ojalá. Seguro que sí. Seguimos co tema Ribadeo, Pues actualidade. Co tema Ribadeo, exacto. Na primeira tempada, a túa volta preferente no Ribadeo, aí cerquilla da casa, como viviches esta primeira tempada? Ben, moi ben, porque xa coñecía a maioría da plantilla de 2 anos antes, e os que estaban novos tamén levoume unha semana conocelos ben, e moi ben, foi boa. Salvámonos na penúltima xornada, que sempre queremos dar a emoción hasta o final. Esta que? Esta haberá salvación? A ver, o tema é os arrastres, e a ver se ganamos 3 ou 4 partidos máis e sacar algún punto así de algún sitio onde non o esperas, para non andar esperando temas de ascensos de terceira. Porque agora mesmo estades fora dos postos de descenso, non sacades 5 puntos. Estamos 5 puntos, me parece. Por encima do... 6 puntos. 6 puntos por encima do descenso, pero claro, pero agora mesmo co arrastre do Compos baixaríamos nós. Sí. A ver se sube aí a Sarriana, o Estradense de Vieito, o Estradense ou Villalbés, o que sea, que suba o que queira. Sí. Este fin de semana ves de marcar un gol rápido, 30 segundiños iban ou así. Sí, iban 40, me parece que iban. Sí. Estás de goleador. 46 segundos. Entón este ano estás outra vez aí de extremo dando clases. Co 10 ou? Co 10, sí.
Eso é... Pablo, por favor. É capitán? É capitán. Madre mía. Eso é un insulto ao fútbol do 10, sobre todo, pero bueno, é un número que sempre me gustou e nunca o puiden levar. Entonces este ano como puiden elegir dos primeiros, dixen, pois vou levar o 10. Sí, pero bueno, eu pidolle perdón a toda a xente que levou o 10, que son bons xogadores por isto. Ahora, por exemplo, chegou o Asier, que é moi bo futbolista, chegou aí de rebote tamén e bo reforzo para terminar o ano, xa marcou. Xa meteu outro día. Non lle cedes o 10? A ver, non lle cedo, que se joda. Que xa el gusta o 18, non lle cedería. É verdade. Non lle cedería. Bueno, entón no Ribadeo ben, non? Veste aí con ganas de botar máis anos e tal. Sí, a verdade é que estou... En caso de que houber descenso? Sí, eu non... A categoría agora é igual. Eu o que quero é un grupo sano, que haxa boa xente, hai unha directiva moi boa tamén, e eu estou moi contento. É un campo espectacular o Pepe Barrera. Sí. Témolo pendiente. Sí, o céspede agora está regular, pero, joder, tú entras no campo e apetece xogar ao fútbol. Ves, Dios, non sei que ten, pero... Aura, o que din ahora, iso de aura. Sí, señor, esa palabra que está de moda. Sí, señor. E bueno, ti eres de Río Torto, xogaches no Sporting Pontenova, nunca xogaches no Río Torto, de momento, que este ano vai moi ben. E esta semana, non sei se sabes, pero hai un partidazo entre o Río Torto e Sporting Pontenova. Sí, señor. Tremendo. De quen vas aquí? Porque, bueno, Pontenova creo que está pola mitad da tabla, o Río Torto está aí para meterse en fase ou ascender. Pois mira, sinceramente, o Río Torto sei que está aí arriba, a Pontenova non sei nin se está en peligro de descenso, eu creo que non. Creo que está na mitad da tabla, así moito. Que gane o que máis o necesite. O Río Torto, entón, Sí, entonces que gane o Río Torto, a Vanse Pontenova o seu obxectivo xa o ten cumplido, me parece. Entonces o Río Torto. Tes amigos nos dous equipos ou coñecidos? Ahora menos, porque na Pontenova os meus colegas despois do Covid moitos pararon ou foron a outros lados, e no Río Torto, agora apenas. O adestrador sí que o conozco porque é dali, pero non está Martín Traba, que nos deixou agora no Ribadeo e foi para Río Torto, pero conozco pouco a xente. Está moita xente de fora, fichaxes internacionais. Sí, o Río Torto, cuidado. Metendo viruta, ademais. Algo deben meter, algo de viruta deben meter. O Río Torto, sí. Amigo. É que te iba a decir, a nivel preferente, ti, bueno, decíanos antes que máis ou menos, controlas, pero a mellor algún nome escapache, pero nós sempre preguntamos 4 futbolistas que ficharías da preferente para o teu Ribadeo. Un por posición, un porteiro, un defenso, un mediocentro e un atacante. E non vale que xogaras con eles, que eso fijo que o facías. Pois... Que che gusten así a bote pronto. De porteiro diría a Pablo Losada, que non xoguei con el, sí que compartín no de por equipo, pero nunca xogamos xuntos. Tedes aí algo, é que el cando veo aquí dixo Castrín, pero de defensa. Sí, exactamente. Todo cabrón. Sí, é moi bon porteiro. Está aí a súa camiseta, de feito. Sí, señor. Rosita. Rosa, sí, señor. Despois de defensa, Ángelo do Negreira... pareceme moi bon central. A ver, podería dicirche o 11 do Montañeros, que ficharía os 11 xogadores do Montañeros ou os 14. Mola, pero son moi bons todos, pero por non dicirche ningún deles. Despois no medio diríache seguro a Unai, pero no medio poño no medio ao xogador do Negreira tamén, a Alberto Freire. Por dicirlo no medio, porque o delantero sí que o teño claro, pero por dicirlo no medio. E despois Mouriño do Ordes, o delantero. Ven de segunda autonómica tamén, non? Chega que é bon, Gustoume moito os dous partidos que xogou contra nós. Non sei se entendo que sí, que será ese o nivel da temporada, pero é que un tío grande, para a altura que ten, é rápido. Carne de terceira división. Sí, señor. Probablemente. Se el quere, seguro que sí. Sí, señor. Pois aí queda eso. E despois, bueno, temos por aquí se queda algún soño por cumprir no mundo do fútbol. Eu soños non teño. O meu soño é ver a meu irmão en xogar en primeira división por ser un soño. No primeiro equipo do Sevilla, pero todo o que teña que ver con o meu irmão. Cada vez que progrese, pois para min é como se o fixera eu. Ben, un Castrín en primeira división. Bueno, Castrín que, por certo, que non o comentamos, non é o vosso apelido, sodes López Gallo, os dous, ti é teu irmão, obviamente, é o de Castrín porque ben.
é un apodo familiar por parte de meu abuelo paterno, que, bueno, chamábanlle ao abuelo, ao seu pai chamábanlle Castro, e, pois, el quedoulle Castrín, a casa de Castrín, heredaron o meu pai e meus tíos, e quedounos a Andrés e a min. E algún día se tes fillos serán tamén os Castrín. Tamén, ojalá que sí que mola, a mí mola, seguramente futbolistas, vendo as referencias que hai na familia. Sí, sí. Que sean felices, que vos personas, sobre todo. Sí, señor. Pasamos entón ás preguntas especiais, así, a ver, que vais preguntar aí. Mira, hai unha que conta a historia da cata de viños. Boa. Cata de viños, Sí, señor. Sona xa de primeiras apetecible. Pregunta dun anónimo. A cata de viños fora... Eu estuvera facendo as prácticas de marketing en Chantada, en Vini Galicia, e leváranme a ver a bodega. Entonces eu nunca bebera viño, nunca. E provei, pues, 4 ou 5 ou 6 viños os que tiñan ali. Está ben. Boa cata, a primeira vez. Eu bebía. Non te explicaron que había que escupir. Claro, eu bebinos. Claro, con 21 anos, sin haber bebido viño, nunca. Pois eu intentaba disimular o tema, pero a verdade é que... Empezaste a poñerte colorado. Despois, claro, as oficinas eran de cristal, e eu acórdome de non falalo con naide, de ir hacia o baño, e de repente darme cuenta de que iba contra a porta. E dicir, bueno, espera, frena... Porque... foi un melopea importante, non? Home, claro. Non, foi unha... alegría, levaba alegría. Dixen, vou chocar contra a porta, que estou contento. É que dixen... gracias a Dios que non se dera conta. Eu creo que non se dera conta moita xente. Supoño que o que me daba o viño diría, pero este é un animal, estaba vendo aquí viño en vez de escupilo. Sí. Entón nos pregunta Pelosado 01. O mítico. O mítico. Preguntádelle como reaccionaba se un home lle tocaba o cu. Pero isto, Losada, mandounos que preguntádelle como reaccionaba se home lle tocaba o cu. Non sei se... eu puxen un home porque intuín que era un home, pero... É así a pregunta, está ben... Supoño que sí. Eu son unha persona que non me gusta moito o contacto así, pero o contacto íntimo, para que nos entendamos. Depende con quen. Mira, generalmente non tal. Entonces empezaran a... Eso, no Dépor había a coña esa, non me gustaba nada. Non me gustaba nada. Home, é que non me tocaban o cu, en plan. Joder, que cachas ten este. Teño un amigo que lle pasaba o mesmo, que lle facía morxar porque enfadaba. Exactamente. Eu creo que un día me enfadara, e debeulles facer gracia que me enfadara, e despois, pois... Cachetadas. Tiña que... Que cabrón. Eso no Dépor, e así? Sí, no Dépor, é así. E ainda eso faino moito tamén Dani Vidal, tamén ás veces ven e tal, e sempre lle dou un viaje e para, hostia. Sí. Pero a tocar en plan, non é máis a tocar. Depende, Vidal depende. Por exemplo, no caso del depende, ou é tocar ou agarrar ou eso. Depende do día que teñes. Depende do día. Joder. Preguntas da audiencia. Pregunta Samu Quintela. Por que se empeña en xogar de atacante se é central? A dar caña, Samu. Porque non me gusta nada defender. De feito, parece que do medio do campo para atrás, cando xogo de atacante, hai peaje e hai que pagar. Que non me gusta moito pasar por el. Sí. Pero é máis por gusto. E ti dis que non te gusta defender, pero cando xogas adiante tamén apretas e presiones, bueno, ou a veces faste un pouco langui. Fago mal langui, sí. Somos de facer algo langui, de non din chegado ou algo deso. Está ben. Superoume. Temos outra de FN Crispis que di: gustaría volver ao Club Deportivo Lugo. Un saúdo da mamá de Martiño, o neno de Foz, fan do teu irmão. Non sei se te sona. Sí, xa sei quen son. Pois, a ver, ahora mismo vexo imposible. É imposible, pero claro que é o sitio onde mellor estuven e agardolle un cariño espectacular. Pregunta tamén Alex GC /1. GC será de Guardia Civil? Pode ser, non creo. Cal é a posición que máis che gusta e onde pensas que sacas máis a relucir as túas virtudes? A que máis me gusta é de extremo, donde creo que son mellor xogador é de carrilero ou de lateral. Sí, diría de lateral. Sí. A tempada de segunda ref xogas moito xogo de lateral, casi todo, sí. Jodendo o sitio a Luis Castro.
Sí, xogamos, éramos 3 laterales izquierdos Sí. esa temporada, Martín López, Luis Castro e eu, e Moito- xogamos todos. casi o mismo, todos. Sí. Moita rotación. E que ao final, claro, a ti se che preguntan de que xogas, ti que dis? Non o sei. E agora mesmo De todo. non o sei, de todo. Xa, donde me poñan? Donde me poñan. Polivalente. Será porque como non o fago ben de todo en ningún lado, pois vou Será probando. eso, será eso. O sea, o soño de calcar entrenador, ter un tío que lle dá igual onde xoga. Sí, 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 sí. correcto. Pasamos xa ás preguntas de clásicas que lle facemos a todo o mundo, que creo que as coñeces. Esta xenérame curiosidade. Cal é o animal máis forte o que lle gañarías unha loita a vida ou morte nunha habitación pechada e sen armas? Ti, eu vexete un tipo forte, os castrín sodes fortes. Somos rudos. Sodes rudos, Pero eu non son violento. Entonces o animal ten que ser... Cativo. Eu diría a unha ovella. Unha ovella. A unha ovella. Bueno. Sí. Las máis, Más dunha ovella. O carneiro, non. Non, o carneiro non. Corneiro, hai que ter Cuidado, cuidado. O carneiro como entorne a cabeza así Sí, un sí. pouco, eu non o quero ver de frente. Cos porcos, por exemplo, ali na granxa, que? A ver, os porcos non son moi bravos, pero... Pero hai que flexar con eles, non? Sí, sí. Para sacarlos do corte, Sí, sí, hai a ver, que... os porcos, Hai que tocarlle o ao cu final tamén. naide quere ir po matadero. Xa. Entonces, claro, é verdad. É verdad. Pero eles ti crees que o saben cando... No, pero ao final un animal son, é dicir, non o andalos movendo e tal sempre se alteran, calquera animal. Saben que algo está pasando. Exactamente. Fora do normal. Sí. Claro. E outra pregunta clásica, hai algún equipo, se o hai, polo que non ficharías nunca? Algún que teña especial manía? Non lle ou teño algo? manía a ningún. Seguramente nunca xogaría, nunca podes dicir nunca, pero no fútbol asturiano, porque teño visto algún partido e visto xogadores, sobre todo, que veñen do fútbol asturiano, son uns animales. Sí Animales. que non me esperaba este hate Sí, no fútbol sí, sí. asturiano. Son, hostia. Non sei Síguenos como- moitos asturianos. Sí, señor. Por exemplo, Simón, o do noso equipo, que é central, é un carniceiro, e ven do fútbol asturiano. Sí, sí, temos xogado amistosos na pretemporada contra equipos asturianos, e sempre son moi duros, son agresivos, e por eso non... É que estades a un pasiño de Asturias aí. Estamos Sí. máis cerca de Asturias que de vir xogar a Coruña ou a Santiago. Sí. Claro. E que a min faiseme como máis, claro, máis lonxano o fútbol asturiano, Claro, tal. sí, sí. É que ao final Sí, para sí. vos estades ao Bueno, lado. está ao lado, sí. Correcto. Pois, non sei se queda algo, para min foi unha conversa moi entretida. Espectacular. Moitísimas gracias por vir. Pablo, verdade que é un placer. Cando queres estás invitado aquí. Espero que o pasaras ben. Gracias a vos por invitarme e sobre todo pola visualización que lle dais ao fútbol amateur, que é o fútbol que máis nos gusta, como decides vos, e que sigades, darvos forza para que sigades facendo moito tempo. Sí, señor. Moitas gracias, Pablo. Aquí A seguiremos. vos. E agora pasamos ao repaso da xornada. Olliño. Marchou Pablo Castrín, un auténtico fenómeno. Xa temos con nos a Eros López, Adri Mourazos. Adri. E mirade o que temos por aquí, o que dixou Madre mía. Pablo da súa O mazo. empresa Chorizos e O mazo, Salchichón. que non é un home grande. Sí, sí. Solo hai que decir que eses chorizos cheiran que dan fame, o sea, espectacular, e o salchichón ten un pintón tremendo, Sí, correcto. Y- Glotón. Sí, sí, hai que dicilo, Un poquinho de pan, un poquinho de viño, facemos trouxo- unha festa aquí. Sí. Trouxo 5, un Ollo. pa cada un, espectáculo, Espectáculo. Pablo Castrín, gustou moito a súa Toda- historia. Dá pa unha boa merenda, Un internacional, con España. Que se di pronto. Pois pasamos ao repaso da xornada xa, non? Pasaremos. Non houve primeira división porque o Celta, pois houve parón de seleccións, entón o Celta, Que Mingueza sí xogou. exacto, pero 92 minutos na volta de Nations League. sí, dá para falar de Mingueza, eu falaría del, pero non imos entrar e imos falar de polémica que nos mola un montón. Que pasou con Balaídos, con Vigo, coa sede para o Mundial 2030? Quen pode contar, Eros, por exemplo? Pois, basicamente, unha filtración de El Mundo sacou audios da xente que lideraba a candidatura para o Mundial 2030, onde queda claro que se modificaron certos parámetros para influir no valor dos estadios que se escollían. Hai un drive que les din que é como un drive preliminar. Sí, un Excel. Sí, un Excel preliminar onde Vigo estaba por diante de Anoeta
E logo o que sí saliu a luz é que a Noeta estaba por diante de Vigo. O que se publicou ao final. Sí. Declaracións de Abel Caballero que é unha vergonza, exixíndolle explicacións a Louzán e a Federación de por que Vigo non está entre as candidatas para o Mundial, mentras, claro, a ver, Sí. eu decía creo que foi onte na SER, calma con isto, porque ao final ainda quedan moitos anos para o Mundial, ainda en Estados Unidos cambiáronse sedes hai nada. O que está claro é que é un Así escándalo que non sorprende a ninguén. É que, bueno, estou de acordo con Abel Caballero que hai unha opacidade, escuridade, non sei que palabra utilizaba exactamente, pero Sí. ninguén verificou ese segundo informe. Quen o fixo? Buscaba esas explicacións Sí. e decía ao final eu non quero ser mal pensado, pero realmente parece que deixaron a Vigo fora da lista aposta, que é bastante evidente, obviamente. Parece. Non o pode decir tal cual, pero E ao final hai unha cousa, é moi importante para o fútbol galego ter dúas sedes en vez de unha. para Galicia. O sea, xa ter unha sede é increíble, ter dúas é espectacular, sobre todo porque non só é as dúas sedes, sino que vais equipos van elixir subsedes galegas. Claro. Hai que acordarse que Lugo pode ser unha subsede, Vila García, Villalba, hai moitos outros estadios que poden ter mundial inda que non teñan partido. Sí. A ver, xa non é só os estadios, o impacto económico que che dá un partido Galicia, mundial moitísimo, na súa sí, zona, sí. pois é o que é, está Sí. claro. É como os Xogos Olímpicos, pois é unha festa porque o impacto económico é importante. É unha vergonza que se uns técnicos din que Baleidos está por diante da Noeta, que despois por certos intereses aparentemente que o quiten. Sí, eu non estou moi enterado de como foi a película, pero... A ver, o audio é unha barbaridade. Sí, é unha barbaridade. Logo tamén hai máis cousas, o sea, hai despois pode haber modificacións por construcción de reformas de estadios e tal, que pode habelas, o sea, non é seguro que Coruña teña mundial, inda que está nas sedes, podería caerse, Correcto. e además podese ver, e pode haber un aumento de sedes. O CSD xa dixo que iba a loitar para ter 13 sedes e incluir o Novo Mestalla e Balaídos. Vai é entrar que o van- campo do Arzúa tamén. O CSD vai loitar O por... Viso. A ver, é que pode haber un Pero a idea de eso que haxa menos de Portugal e de Marrocos. é que pode haber máis dos tres países, porque hai o rumor de que a FIFA podería pasar a que este mundial en vez de 48 como vai ser en Estados Unidos sexa de 64 por homenaje ao centenario e tal. Así que hai moito rumor, hai moita cousa, quedan 5 anos para o Mundial de España e poderíamos ter unha, dúas ou ninguna. Eu creo que isto van a ampliar seguramente despois desto, porque esta é unha metida de pata tan gorda que Ten que entrar. creo que ten que entrar agora. Eu creo que Coruña e Vigo van ter mundial. Pois veremos que Ambas. pasa, non? Aí queda polémica. Esperemos estar. Esperemos que de cantar máis sedes en Galicia mellor, joder. Sí, a ver si, non sei, tío. Lugar de Debería fútbol. cambiar isto un pouco de fútbol tamén, te digo, Que- porque isto non é normal, é que non é nin medio normal. Estamos normalizando. Que países vos gustaría que estiveran no mundial en Galicia? En plan, que se queden na concentración. Que xa ven aquí. Eu teño un, é Corea del Norte. Que gracioso sería Corea del Norte facendo os entrenamentos en Villalba. Eu diría Djibouti. Namibia se clasifica. Eu a selección española. Moi ben. Pois aí queda eso, pasamos a segunda división. A cada selección. Cada un cos seus soños. Bueno, pasamos a segunda división onde tamén houbo soños. O Málaga gañou 2-0 ao Racing Ferrol e o Deportivo 2-2 contra o Cartaxena. Houve máis que soños, broken dreams. Expulsión e lesión de Ximo moi cedo, Deportivo con un menos, e remontou con goles de Villares e Barbero, un 0-1 e tamén un 2. Unha boa patada de karate, a de Sí. Sí, lesionouse dando patadas. O salto, non me Dúas extraña, vértebras. o simpo. Hostia, menudo golpe, Moi cerca de marcar Mella un 3-2. Rompeu as costas, Sí, que se soe decir. literalmente. E mira, temos falando en chave esta semana, hai un partido moi interesante. Hai o derbi galego na segunda división. O derbi entre Racing Ferrol e Deportivo da Coruña o sábado ás 4:15. E nós, como non, imos facer a nosa porra. Así que, Eros, un resultado? 2-1. Gana o Racing de Ferrol. 0-0, empate a nada.
0-2. Un 6. Eu tamén te digo, eu creo Un se seis. chega a ser en Riazor, vou haber dito un resultado parecido ao de Mou, 6-1. Sí. O Deportivo fora, Sincero. o Deportivo fora de casa é un bon equipo. Sí, pero Van salir motivados os do Racing. o Racing vai salir moi motivado. Sí, pero ten ganas. A motivación está moi ben. Hai que acompañarla de argumentos. Está moi mortos tamén. E non Sí. os hai. O Racing Sí, está pero- moi morto, está sin facer a temporada É larguísima. o mítico partido que non resucita nada, pero que o equipo xa descendido pues, É o quere que- joder ao Racing, Unha das poucas opcións que che quedan para maquillar un pouco. Racing de Ferrol, ganar 30 este partido salvache media temporada. 32 jornadas. No, de hecho pena e darás pena. Bueno, 32 jornadas jornadas. celebra algo ese día. Efectivamente. 32 jornadas disputadas, 23 puntos. 18 goles a favor, 51 en É contra. moi triste. Un empate dos últimos 24 puntos posibles. É que só co un punto dos últimos 24 Creo que non hai que decir sei moito que o máis. Racing vai ganar o Depor. Pode ser. Pois hai que darnos as predicións. Pasamos a primeira ref, onde as noticias son moi boas, porque foi unha xornada espectacular, cun Ourense Clube de Fútbol 1, Real Sociedade B 0, Andorra 1, Arenteiro 1, con el de Baselga, Baracaldo 0, Celta Fortuna, que o necesitaba, gol de Antañón 0-1, e Ponferradina 0, Lugo 1, gol de John Cabo e partidazo de Pablo Cacharrón. Espectacular, o Lugo nesta semana fantástica, esa é a chave, non? A xeira do Ourense Clube de Fútbol, que xa falamos a semana pasada, e tamén do Lugo agora, que leva 3 vitorias seguidas. Eu non daba un peso e sorprenderonme. Eu pensei que o Lugo non iba a sumar nestas 3 jornadas, sumaron 9, mellor imposible. A verdade No, No, que nos calaron a boca moitísimo, porque houve moitas rajadas, do Home. Lugo aquí nas últimas semanas. Sí, o que E ao final parece que, bueno, que ben. O que vos iba a decir é a calada de boca que nos meteu o Toni Seligrat, Me cago en 10. espectacular. Ostras, nos. A ver canto vai durar, en 2 semanas, 3. Mira, está espectacular. Bueno, Pero eso non era unha rajada hacia Toni Seligrat. No, para nada, pero sí que Non é o que poñíamos pasa en a Galdaña. dúbida un adestrador que a mellor non No, coñecíamos tanto. No. E está Quería- tendo bons resultados. queríamos motivalo. Pode ser, pode Al ser. final fixemos un favor, Sí, non? O Lugo empezou a funcionar. Sí, porque fixemos o mítico que facemos sempre. Contra Gaz. Contra Gaf. Non vale Non, contra non Rafa. puxemos en dúbida a Toni. Para nada. A outra personalidade pode Bueno, ser. Ero sí que dixo que A, que mellor a mí non me convencera nas declaracións do principio, pero eu sigo con eso. A primeira roda de prensa non me convenceu nada e estáme sorprendendo para ben. E o Gallá sí que está sorpresa para ben e o Lugo Salves bastante cómodo. O mellor- Non creo porque a competición está sendo moi igualada. Sí, señor. O E o mellor que Celta necesitaba gañar tamén, O mellor que fixo Toni Seligrat foi alinear a Pablo Cachorro. Sí, sin duda, Marcos Alvín estaba ben, pero mira, tío, Mm, levaba un par de tempo mal, pero bueno, Un par de tempo, un, par de un pouco de tempo, quero decir. Par de tempos. Bueno, tamén hai que falar do Ourense, o equipo máis en forma das últimas 20 xornadas. O do Ourense é espectacular. É que- Empezaron a liga horribles, pero que é espectacular. A Ainda temporada se que están facendo é espectacular. Co Ainda comandante Zalaya, Recén ascendidos, bueno, joder, ollo. están a 2 puntos do Arenteiro. É que E unha están, burra. están en dinámica de tirar máis para arriba que de baixo, que para baixo, Totalmente. Sí. Porque levan así prácticamente toda a temporada. Empezaron fatal, pero que levan toda a temporada. Para mí é unha temporada espectacular. Creo que son 10 victorias nos últimos 20 partidos. Pois Que é xa unha ves. barbaridade. Sí, señor. Quéreme sonar que hai derbi esta semana? Non o sei. Ou soname sei. mal? Sí, creo Ah, que no, sí, Lugo Ourense. Creo que sí, verdad? Sí, partidazo, sí. Os dous equipos máis en forma da liga. Efectivamente. Pois aí queda iso. Deixamos a primeira ref e pasamos á segunda ref. Pasamos a segunda ref. Bueno, as noticias son un pouco dispares, non? Porque como houve dous duelos directos, pois Dous era- derbis, Bueno, houve 4, xa vereme. Houve 3, perdón. 3. Deportivo Fabril 0, Real Avilés 0, isto correspondente á xornada 28, Compostela 0, Bergantiños 2, Pachón e Antañón, Pontevedra 1, Coruxos 0, Samu Mayo na recta final. Entre semana, aparecemos polo Verboquete de San Lázaro para ver un auténtico repaso Compostela 0, Fabril 3, e un gol de Ferreiro kilométrico, meteu desde o medio do campo. Espectacular. O de Castro Verde, Sí, ese mesmo. E despois houve tamén outro encontro que foi o que me digo Pontevedra contra o Numancia. O duelo ese de xigantes. 1-0 para os de Pasarón
con certo picante. Polémica. Sale o safety car en Soria por exceso de choro. choro por lloro. Sí. Eu non estou de acordo, A ver, eu a xogada de Yelko teño moi clara. Non debe estar aí, pero non se mete no campo. Métese no campo, pero porque o empurra o asistente. Claro, entón estás Eu estou dicindo... con Cabo. Claro, correcto. Entón estás Pero non é que o unha xogada asistente- antideportiva, porque No. ele intenta de feito apartarse. Sí, correcto, seguro que sí. Seguro que o asistente ten que saber que está aí, facer a rotonda para non tocalo. No. Venga, por Non- favor. non. Por favor, home, por favor. Eu creo que é que está mal pitado, que é culpa dos árbitros. O sea, estaba na xogada esa, está Que fan aí? o banquillo de Pontevedra, fora da área técnica, Todo Dios. Todo Sí, Dios, sabes? sí. O árbitro non para a xogada, deixa seguir, os tipos siguen por ali, despois hai unha contra rápida, tropezan ali o línea e Yelko, para min culpa de está mal pitado. Pero Yelko O sea, non está- fai... Eso vese, sabes? Vai ali ao banquillo, para o partido, aparte minuto 90, hasta allí con ben o árbitro. Sabes, ao final do partido, tal, convence, para un pouco, va. Vimos aquí, Amarillas. para tarxetas, acabou. Efectivamente. Eu para mí é culpa dos árbitros. Eu entendo o Un día cabreo. máis. Eu Non entendo. hai, non hai cuarto árbitro nesa categoría, non? Como non vai haber cuarto árbitro? Sí. Hai. Sí. Segunda xa hai. Non é o delegado de campo que leva Outro día o no tempo Verbo que non engadido. había. Outro día no Vero Boquete foi o delegado, correcto? Eu creo, Aí, o irmão de eu Gustavo creo Varela, que, eu creo que non hai cuarto árbitro e é complicado Pero velo, o velo. línea está dese lado, aparte. Xa, pero nese momento igual estás centrado no que está pasando aí, non ves o banquillo. A min parece unha conducta antideportiva non o seguinte, e estou de acordo con Numancia. Pero como... A ver... Eu entendo Pero a xogada vese perfectamente. clarísimo. Pero vese clarísimo que non podes non é estar aí. non pode estar aí. Por eso parte da base esa. Pero non é antideportivo, senón eles están E o aí... que? Como lle chamamos eso? Antideportivo non, porque de feito hasta Yelko intenta apartarse. Venga, hombre, venga, anda, venga. Vos vedes a xogada, Venga, anda, venga. empurra e fai como... Sí, home, sí. A ver, Nadie aí mete xa o pé, entra nin- un pouco na se lle mete- interpretación de cada un. Venga. Que eu entendo que o Numancia se queixe porque é normal. Ao final, nese claro. partido é media temporada. Correcto. Media temporada ou toda, directamente. O gol é farexado de libro, Tamén anda aí, Pero depende eso, como... eso, pues mira, son cousas que pasan, non? Pero Sí. cortar ese contragolpe, Pero non o corta. no, no. Meteu o pé. O tipo seguiu para diante. A ver, eu entendo Por mo favor. tamén, pero eu creo que a xogada que deberon cortar antes, porque era un Cristo, sabes, sacaron a feira o banquillo. Correcto. Eu entendo totalmente os que lle chamades choros, eu non lle chamo así, do Numancia. Sí que é certo que habías 5 ou 6 xogadores e no momento do contra estaba algo ali no medio, non máis. Sí. Eso é certo. Non se tamén. apartou de todo. Pero tamén porque No, no, che no, veulle en riba no, o asistente. Pero tamén vou dicir unha cousa. Moi malo árbitro, porque se pasa eso, tes que expulsar o xogador. No, moi malo árbitro non. O reglamento non di eso. Di que é amonestación con amarilla. Ah, hostia. Bueno, pois mira ti, o Pontevedra despois dese partido, despois deste fin de semana que volveu a gañar por 1-0ismo, colócase, porque volveu a fallar o Numancia e colócase con 7 puntos de vantaxa. Que iba a dicir, Quen iba a decir? Volveu a Pois- fallar o Numancia Medio nun- ascenso, nun amigo. sitio onde non tiña que fallar, Sí. porque foi en Escobedo e agora hai un tal Compostela que está cauga xa máis arriba do pescozo, diría. Sí, sí, Está sí. moi jodido. Moi complicada a As situación. sensacións son horribles. Sí, horribles. O sea, vímolo cos nosos propios ollos. O sea, Sí, outro eu, día- eu non me podo creer o planteamiento que faz contra o Fabril. Fabril pásache por riba. o Sí, Fabril. non hai nada moito pero, que facer. Pero puñera, repito, non é culpa de Roque, pero puñera Roque de medio centro non o Eu vexo por aí, ningún mira, lado. é que este tipo de Xogar a cousas- balos largos Sin con referencia Matos e ofensiva. Marquitos sin ter un 9 pareceme unha animalada. Cando é un equipo para xogar raso, para intentar ter o balón, que vale, os chavales van a intentar ter o balón. Kevin é un puto espectáculo de xogador. Sorprendeunos moito Kevin, É unha animalada, pero joder, si tes un plantamento que parece para ter o balón, non vayas a xogar ao espacio, á espalda. Xa. Non só eso, eu xa é o... Non vou entrar en plantexamentos, en como están os xogadores, eu refírome ao ambiente xeral. Eso, velo, nótalo nos aficionados, non hai comunión que agrada, hai un mal ambiente, unha frialdade, non Moi sei. mala pinta. Tanatorio, Moi mala tanatorio casi. A ver, De feito, cando saímos do estadio Darío Lleo, estaban os Sí, os frente hai parte, lío, parte están da a frente afición testa, bueno, os ultras. na porta. a ver, é unha tempada terrible, tío. É terrible porque eu creo que non se esperaban a toparse aquí e Ninguén. probablemente Nós, por lo menos, non. No, e se eres un equipo con todos os meus respetos e con todo o meu carillo como o Coruxo, que estás acostumbrado a nadar nesas zonas, sabes? Lava mellor.
Sí, porque a propia xente sabe o que vai ser a tempada, non? Que un día das un salto e pelexas por outra cousa e benvido sea, pero xa é a tendencia. E aquí non estaban preparados para isto e creo que non se está gestionando ben dende, pues diría que moitos frentes. Sí que é certo que é frustrante e tal, pero tamén, aí non falamos outro día, Mou, que igual se puxo esta plantilla de Compostela un pasillo, un escalón por encima do que realmente está. Pode ser. Pode Non, ser, sí, pode porque ser, igual Incluso sobrevaloraron un pouco a plantilla que había. Sí, pero Pode ser Porque eso. se falaba moito de ascenso, pois o mellor non dá para ascender este equipo. sí, pero é o Compostela. Claro, ao final Xa, o propio clube, o propio nome que ten o clube, a historia que ten o clube, diche que é un equipo de zona alta. Pero Ainda que final, non teña plantilla. tes o que tes, tamén o Dépor era o Dépor, estuvo 4 anos en primeira ref, ou non sei cantos. Eu que sei, ao final non podes... Tens que ver o que tes, senón... Sí. Pero todos os anos, para toda a xente era o favorito. É así. Pois aí queda a situación do Compostela delicada. A ver o que pasa, son creo que 8 finais, non? 7, 8. 8 partidos quedan. Quedan 6. 6 partidos. Puf, está moi complicado. Pois Quedan 6. o Bergantiños en cambio voando, por certo, que xa están aí. Pasamos a terceira ref. Sí. Pasamos a terceira ref. Terceira ref, veña, Onde, fago eu. veña. Que empeza co partidazo do meu estradense que lle ganou 4-1 a Racing Vilalbés, goles de Gamarra, por rúa, recortou distancias Javi Rey e sentenciaron a final Landeira e Pablo Garaván. Club divertido estradense. Esa Quen, molou. quen puxo eso? Eso puxo no eu, porque vino que o puxeron do Estradense. Club divertido estradense, Sí, sí, señor. é boa, Alondras 4, Viveiro 0, Manu Frellelco, Goitia e Agujetas, varios golazos nese partido. Sí. Silva 2, Noia 2, goles de Antón Garda, Rodri Alonso e Hugo Losada por partida doble. Gran Peña ganou 3-2 na casa contra o Polvorín. Julius por 3, Raúl Paz e Vítor Casais para o Polvorín. Somozas e Betanzos empataron a uns, un gol en propia porta ao final. E Juan de Dora e o de Ourense, que dá un paso escandaloso Sí. para o ascenso, ganando 0-1 con gol de Antón Guisande en Boiro, en Barraña. É certa polémica. Certa polémica, Certa correcto. polémica, certo. O Arteixo que ganou 0-1 en Milalonga con gol de Adri Pérez no 93. O Valladares perdeu 0-4 co Arousa con goles de Comparada, Rivera, Javi Pereira e Torrán. Espectacular. E falta Sarriana 0, Barbadas 0. Correcto. Barbadas 0, Sarriana. Correcto. Derrota, Que a Sarriano ao final foi o único que pinchou Sarriano e Vilalbés os únicos que pincharon arriba, non? derrota durísima do Vilalonga, por como se Sí. veu, polo minuto, pola situación. Rival directo. Uf. O Atlético Arteixo escapa un pouco desas zonas delicadas que Foi sempre unha- estivo metido aí. E o Vilalonga descolgas un pouco. E a parte de arriba estás apretando moito máis, menos ao do Ourense que está Que a pasa? súa puta bola e vai subir. O Vilalonga ten un partido menos, recordemos el partido aprazado contra o Betanzos na casa, así que, Vilalonga, a loita polo descenso está moi quente. Hai varios equipos aí. Sí. Sabes que Non me sorprendeu do partidazo da xornada do Estradense e Racing Vilalbés? Os dous primeiros goles do Estradense son idénticos, tío. Son dous roubos de balón altos e por un xogador que non foi o mismo, pero quérese xirar, apretan moi ben, o primeiro, creo, non sei, o segundo foi Jaichenko, o primeiro non lembro, e verticalidade, transición Sí, rápida, golazos. Eu estou enamorado Foi o que pasou en Sarria. En Sarria foi... además, os dous goles foron moi parecidos, foron moi boa presión da... Bueno, o primeiro a un córner, pero puido ter 3 ou 4 de presión moi arriba, moi alta, e morder. E de feito, contra o Vilalbés os roubos ainda eran medio campo ou final do primeiro tercio, no? Pero na Sarriana eran na área. Bueno, vai ben o Estradense. Eu estou enamorado do tridente ofensivo do Estradense, ese Jaichenko por rúa Gamarra, espectacular. Tridente Sí, top. Jaichenko ahora nesta segunda parte da Liga baixou un pouco tamén Sí, sí, o nivel. pero- Bueno, tamén normal porque ao principio estaba escandaloso. Pero sí, sobre todo Gamarra por rúa, eu destacaría agora... Porrúa está... Como está Porro, Gamarra é un Gamarra é goleador moi Gamarra é un moi bo. animal. A ver, eu xa como está Porro diría que bon é Porro, tío. Me parece un Sí, sí. xogador... espectacular. E despois temos que comentar que a U de Ourense, paso de xigante, ponse con 7 de vantaxa e quedan tamén poucas xornadas, paso para ascender, O problema da UDE que lle queda todo o top 5. Estás igual.
Que eu creo que lle sobra, Sí, Pero- ademais que, joder, que están moi serios, están un equipo moi serio, moi Bueno, duro, eu moi difícil de ganar. Non reciben un gol dende xaneiro, Eu dende mediados de xaneiro. Neste partido vinlles un pouco as cores, Vinlles... A ver, tamén o Boiro viña nunha dinámica boa. Sí. O Boiro creo que Campo plantexou un complicado. partido moi bon. E... Hai dos goles anulados un pouco extraños. Sí, non, O segundo non o vemos, non se ve na cámara, se fora de xogo Claro. protestan moito. Claro. O gol de Sila, Totalmente legal. É Alex como- Cobo en porteirazo, pero aí... Sí, é como Alberto do Fabril, anulan un gol ao Real Avilés que eu non entendo. Xa pasou a segunda ref, pero non me acordei. Sí. É un gol que, bueno, non entendo. Sí. E aquí, pois, o Boiro mantívose vivo por Borja, pero a partir de aí tiverones. Alex Cobo porteirazo. Alex Cobo é tremendo. É que non recibir gol dende xaneiro a mí pareceme un dato que mata absolutamente calquera opción dos equipos que van por Sí, detrás. eso non é só porteiros, ao final fala moi ben do equipo. Antón claro. Guisande Sí, sempre sí. leva 10 goles, pero todos os goles son irrelevantes, tío. Hai moitos 0-1s, pum, aparece Guisande. Hai algunha remonta, aparece Guisande. Para min, un diferencial esta tempada. Sí. E a parte, bueno, xa perdendo Que pasa? ca derrota de Vilalbés, Estaron moi xestos. ponse a cousa moi de cara. tamén. Sí. Moi de cara, home, ainda falta ese Vilalbés Ourense, ten partidos moi complicados, ten que xogar contra o Alondras, ten que vir a Sarria, falta lle Estradense, pero bueno, sí que é verdad que todo parece indicar que a de Ourense pode Eso, ir con calma. son partidos directos, pero bueno, todos que están arriba. Correcto, Ter que sí. xogar partidos. Eu sigo sin mollarme. Perfecto. Quero dicir, sigo sin velo. Vale, non te molles. Ti non te molles, Mon. Vamos a pasar... Móllame, que non o vixo ascendendo aínda. Ah, non. No. Home, ascender aínda non ascenderon. Cal crees que pode ser a alternativa? Vilalbés solo ou ves algún máis A conocido? Sarriana. Sarriano? Uf. Vale, vale. Bueno, ojalá, pero eu creo que no. 10 Toquemos puntos, madera, por si a 10 acaso. puntos. Bueno. Sprint final. Damos a preferente norte, deixamos a terceira, dalle e Bipo. Preferente grupo 1, xornada 27. O partidazo, empezamos co partidazo con ese gol aos 46 segundos de Pablo Castrín no Ribadeo 4, CSD Arzúa 3, goles de Castrín, de Kevin Pierre, de Alex Moitín e de Asier para o Ribadeo, Agustín, Alex Rey e Xan para o Arzúa. Partidazo, contra o teu ex equipo. E vaya viaxe, tío, vaya viaxe ir a Ribadeo, porque estou me acordando, vin o autobús de volta cando eu viña para Santiago pola autovía, e eles viñan de volta, puñen CSD de Arzúa, e eran igual, non sei, as 10 da noite. Claro. Desplazamento chungo, da Preferente Norte. Asier, entra e cambia o partido. Que fichaxe. Diferencial, supoño, no Preferente. Continuamos con Lemos 1, Negreira 1, Cidade de Ribeira 2, Santirso 1, Sofán 6, Sigüeiro 1, no primeiro set, Cuidado. Miño 1, Atlético Esqueirón 1, Galicia Mugardos 2, Ordes 0, Lalín 0, Atlético Coruña Montañeros 1, Dubra 0, Payosaco 1. O Dubra está perdendo bastante na casa este ano. O non? Dubra... E fora Me tamén. chamas a E atención fora. que perde o Dubra na casa, estaba chamando bastante a atención. Está Oval e Oval 1, Pol 1. O Dubra fixo os puntos na primeira volta, porque Sí. senón xa che diría, bueno. Mira, Empezou vimos... ben a Liga, o que pasa que últimamente... Vimos outro día, bueno, Mou máis eu, as prediccións que fixemos nós, creo que os 4 metíamos o Dubra en playoffs. Sí, porque era o único que estaba seguindo un pouco a estela do Montañeros, Sí, sabes? correcto. Sí, ao principio. Eu, de feito, ollo, que están do décimos clasificados, bueno, teñen relativamente longe o descenso, pero bueno, Fíjate. tampouco nunca se sabe. 6 co Ribadeo. Mala Claro, dinámica. son 6 con porque- Ribadeo, que é o posto que hai que mirar. Ahora mismo Eu habría un... creo que nunca na vida vin o Dubra en primeira autonómica. Creo que nunca vin o Dubra por debaixo do Preferente. E teño moitos anos, moitísimos. Moitísimo. E non me sona de ver o Dubra nunca en primeira. Tutankamón, E cada día tes máis, é unha Cada día barbaridade. tes máis. Tú tan baliños. Pois, por certo, Atlético Coruña Montañeros, Paso de xigante, este sí que os vexo. paso de xigante, gañan en Lalín e o Negreira empata, mira, Contra un Lemos que está mellorando. 9 puntiños de ventaxa. Así que aí deixamos a preferente norte, pasamos a sur. O partidazo con mayúsculas, 7 goles vivimos, Cultural Areas 5, 2 Atlántida Matamá, Iago Bravo, Víctor Vázquez doblete, Brais Bernárdez un superclase, Pablo Álvarez e doblete de Hugo Fariña, Fariña, que Hugo non, Fari. que non serviu para moito. Berín 2, Céntez Academy 0, o Céntez outro Dubra. Sí. Umia 0, Atios 0, Porriño Industrial 0, Barco 2, ollo con Javi Pazo que está presentando candidatura para máximo goleador. este sigue con Javi Pazos. Claro, para un acerto. Céltiga 2, Porto Novo 0, Xuventude Cambados 1, Choco 0, Beluso 1, Pontevedra B1,
Rápido de Bouzas 1, Moaña 5, superamos a barreira dos 100 goles e Atlético Arnoia 2, Souvenir de Ponteareas 0. Os 100 goles en contra, hai que recalcarlo, non Por vaya. suposto. Ninguén leva 100 goles a favor, de feito. Moi complicado. De feito, o que máis leva, estou mirando aquí, 57, non? é o Céltico con 57. Pois xa ves. De feito, cantos partidos quedan? 8, non? Pois mira, son 18 por 2, 36, menos 2, Quedan 34, quedan 8 partidos. Esas matemáticas, Pois, Sempre tiven os ollos echinados. o dato é o dato. Para que se salve o Rápido de Bouzas, tería que ganar todo e perder o Choco todo. Iba a entrar no que dixo Mou, pero non vou Va, entrar. perder o Choco, perder o Berín, perder o Ubia, perder o rápidos Atlético. de mente. No, chegaríalle co Choco, bueno, si hai arrastre, no, pero o Rápido de Bouzas podría descender matemáticamente a semana que ven. Vamos, que ten que ir pensando xa en primeira autonómica. Sí. Xa fai tempo, creo. O Beluso, tío, que estaba aí metido nesa pelexa e descolgouse totalmente. Levan un mes sin ganar, tío. Bueno, descolgouse. Bueno, da primeira praza sí, quizáis, pero están aí e tampouco creo que eles tivesen como objetivo o ascenso directo. É que algo No, falamos pero xa sempre, estás esta aí. categoría ten uns cambios e uns... moi rara, moi Esta rara. liga. Esta O sea, liga, porque esta liga, no outro completa, lado sí. sé que as cousas son un pouco máis regulares. Sí. Aquí Ben está máis. sendo unha locura. É o unha sea, tolemia. ben O máis. Cente tamén empezou ben aí abaixo, o Choco está aí a un paso de descenso aquí. Bueno, pois aí queda eso. Isto é, ao fin e ao cabo, o fútbol que máis nos gusta. Correcto. É espectacular. Así que deixamos aí... Vozas esa tú, Sí. Non E cabe deixamos a preferente e pasamos... Digo O Furancho Furiño. Pois chegamos unha semana máis, Furancho Furiño, pero esta semana Daniel Cabo, por favor. Sí. Temos introduce a novidade. Sí, unha nova subsección, digamos, o alcumando futbolistas, que houve xente, por certo, que non entendeu o tema de alcumando, porque debe ser un nome complexo en galego. Alcume. Sí, hai xente que non entendeu que... Da igual. A ver, sí que se di moito mote, non? A pesar de que Sí, mote. temos unha palabra fermosísima na nosa lingua, que é alcume. Efectivamente. Que imos facer? Todo é googlear e xa sabes o que é. Correcto, Claro. pero bueno, deixemos iso aí. O que imos facer? Semana a semana imos traer dous futbolistas aleatorios do fútbol galego en xeral e imos lle poñer motes, porque a nos encantan os alcumes, os motes. E hoxe traemos dous futbolistas da terceira ref. O primeiro é Dani Rosas, do Gran Peña, unha das revelacións da tempada. Comentamos un par de suxerencias que nos fixeron os furiños. Rodrigo Fernández, por exemplo, puxolle sin complicarse moito. O León de Barraña, un tipo así de pelo Barreiro. de Barreiro. Así un tipo de pelo longo, non sei, que gusta vos o León de Barreiro? Moitísimo. Está Sí. chulo, Está chulo, a verdade. Demasiado está chulo. claro, a min- Sí, é un pouco típico demais. Sí. Pero bueno, non está mal. Pois Andrés Álvarez, que é compañeiro de equipo, pon Rossi. Ese Ao que final, Rossi é o apelido, non? Rosas. Rossi. Bueno, Rosa. Rossi mola tamén. Mola, sí, non está mal. Rosita. Encántame tamén. Este que ven agora, gusta. Este mola. O de Iván Otero. Sí. O de Dani Fortuna, porque ano que ven xogará no Celta B, locura de futbolista. E non vai mal tirado, Non me Dani sorprendería Fortuna. nada. Non me Stephen sorprendería nada. Curry. Home, eu creo que o mellor o salto de Dani Rosas ao Celta Fortuna pode complicarse, non? Por qué? Non sei. Como de Mellor Pablo Durán. No, Nunca claro, se sabe. Nunca se sabe. Eu, a mí non me parecería nada raro. No. A mí encuádrame máis que vai ao Coruxo que ao Fortuna. Bueno, pode ser. Pode. Pero mirade, a vos que apodo lle poñedes? Traedes algo? Eu sí. teño. A ver. O meu é La Oreja de Van Gogh, porque claro, como é Rosas, pues, por eso esperaba con la Pois mira, carita. a min é unha canción que me encanta. O cal voume quedar co teu. Tamén a igual Cesc que me. Fábregas. Sí. No, a de Fábregas, a de La playa. Te voy a escribir la canción más bonita del La playa. mundo. Madre mía. Ti, Pois Beito, que lle pos a Eu Dani voulle Rosas? poñer o Bulbasur vigués. O Bulbasur. O Bulbasur. Bueno, Bulbasur. Eso é un Pokémon, non? O sea, un Pokémon. Con B, non? É un Pokémon. Creo que sí. Claro. Por farme dudar. Ten sentido. Pero sí, si sí. voy a poñer o Bulbasur vigués, porque aparte que me parece que ten unha cara que ten un aire, como Mbappé, que é tartaruga, así un pouco cara de tartaruga, é evidente que se é un Pokémon vai ser de tipo planta. Pero non sería máis Rosas. Roselia ou Roserade, Non controlo tanto de Pokémon. da cuarta generación. Eu son da primeira e gracias. Vale. Perfecto, eu voulle poñer Dani o Apache Rosas. Por qué? Recorda un pouco así o estilo
Tevez, de Carliños Tevez, así un tipo silencioso, astuto e letal na área. É máis guapo este que Tevez. Sí, pero é así rollo apache, co pelo... Non é moi O difícil. sea, sabedes como son os apaches, así co pelo así indio tal. Vou dicir Dani o Apache Rosas. Claro. Ti moutes algún ou pasamos ao seguinte, ao comparado? Podemos pasar a comparada. Pois pasamos a comparada do Arousa, que xa ten, porque dinos moita xente que xa ten, moita xente puxo Gregoria, que por o seu parecido co personaxe, que a tipa esta que sae en La que se avecina, a muller de Vicente Maroto, daste conta? Pelo rizo, Creo que temos Ahora ahora haciendo lo que más quería. facendo croquetas. creo que temos que facer algo en pos de axudar a comparada. A mí gustame o que pon, mira, Luis Castro, Non me gusta nada ese ¿verdad? alcume, A mí tampouco. Luis Castro, di, tamén compañeiro de equipo, falou antes, preguntoulle a Castrín, di Giorgi. Que isto xa o falamos, creo, cando veu Iñaki Martínez, Sí. que lle chaman Giorgi polo tema da gomina. Sí. Pareceme máis, a mí parece A mí- máis a mí acertado. mólame máis, Giorgi comparada, Está tío. Fa. Pero hai nos mellores, Está Tedes algún ou Sí. eu non lle teño a Eu comparada. teño Gústame Giorgi. o autobús, porque ten parada. Eu teñolle un moito mellor que todos estes, que é a lamprea de Pontecesures. Porque, bueno, aí la de Pontecesures, peixe típico de Ulla, e joder, as lampreas son así... Escorredizas. Escorredizas, Pero astutas... comparada máis becerro. Bueno, ten cosas de lamprea. Chamaríaslle becerro. O No. becerro de Que Pontecesur. falta, menuda falta. Hai becerros máis becerros que comparada, sabes? A min gusta moda lamprea, A lamprea de Pontecesures, empezamos a chamar así a comparada. Sí. Para min é a lamprea. Lampre. Temos que pasar pola aprobación do susodicho, non? Pero... Mellor que como era, Gregoria. Gregoria. A ver, o de Gregoria creo que é totalmente descatalogado, Sí, por favor. Non o deixo moito. Perfecto, pois aí foi esta primeira sección de Alcomando, Eros. Pasamos aos resultados eses bonitos do Furancho. Pasamos aos resultados preciosos e calentitos que chegan este fin de semana e comezamos na primeira fútbol. Calentitos. Vaya, dúas arrancadas chamando, perdón, dalle. Venga, que Darío se pon nervioso. Empezamos coa primeira futgal con ese no grupo 1 Victoria 8 Valdoviño 0 e no grupo 5 Puebla 6 Atlético Cuntis 0. O pueblo está ascendido xa, non? Anda ben. Si non está ascendido, está ascendido. Creo que lle levan 13 puntos de segundo, algo así. O pueblo de Chofre. Sí. Equipazo. Logo xa imos xa a segunda futgal onde en Coruña o Teixeiro perdeu 2-7 contra o Marino, hat-tricks de Mario Ortega e de Fernando Monelos. O que pasa co de Fernando Monelos un foi en propia. Se marcou dous na outra portería. O sea, un en propia e dous na outra. Perfecto. En Ourense, Cented B 6, Caldelao 3. En Ferrol, Rosalía 0, Meirás 7. Pregunta seria. O árbitro do partido, non é coña, apelidábase Zacarian, así que digo, que fai o xogador da Real Sociedad arbitrando en... O xogador non creo, pero un primo. Volve de lesión, o mellor era o xogador, para coller forma. Ese é o teu grupo, non? E o Meirás vai primeiro. Ah, vale. Equipazo. En Santiago 1, o Victoria perdeu 1-6 contra o Racing San Lorenzo, hat-trick de David Suárez. É o cómico. Sí, É verdad. xa pensei. En Pontevedra, Puentarnelas 5, Mosteiro 2, hat-trick de Miguel Parada e o partido máis tolo da segunda futgal. En Vigo, Atlético Villar 4, Caselas 4, pero que pasaron do 4-0 no minuto 48 ao 4-4 no 97, gol de Jesús Iglesias. Non che pode levantar un 4-0, Cousas que pasan. Non che poden levantar un 4-0. Cousas que pasan. Veña. Pasamos á terceira futgal, onde hai varios tamén axustados, Empezamos en Coruña 1. O Galicia Gaiteira remontou un 0-3 en contra o Pastoriza para gañar 4-3. En gol do empate no 88 de Alejandro Carro e gol da vitoria de Álvaro Balado no minuto 94. Sabedes que aquí houve pique, que subiron un TikTok os do Galicia Gaiteira. Sí. Sí. Sí, sí. Ostras. Debo ser un ¿Sabes? partido, un bo día para ser do Galicia Gaiteiro. Sí, esta canción que hai ahora de... Algo de... Non me acordo a letra, Ayer pero... la vi bailando. No, era de que algo... Sí, de ahora A ver, Que ven sendo un pouco de que algo non é tan fácil como parece, non? Pero non me acordo a letra da canción, pero ven dicindo eso e... eso. A min soname, pero non sei. Coruña 2, Obrero 4, Sporting Cambre B 4, Antón Louro empatou no 92. En Coruña 3, Vila de Ordes 3, Curtis 4, gol de Borja Vega no 90 para gañar. Decisivo, Borja Vega. Increíble. Santiago Copa 3,
Sporting Santiago 6, San Pedro 3, pero é que dos 9 goles, 8 foron na segunda parte. O sea, enerxías 0. Ourense 1, Moreiras 8, Irixó 0, 6-0 na primeira parte. Boa segunda parte, o Irixó. Moi boa. Pau que nos acostumbran. Pontevedra 2, Xuventude Sisán 9, Su 0. Su! E en Vigo 2, Racing de Vilariño 7, Crecentense 0, hat-trick de Mario Rodríguez. E agora... Quero facer un apunte. Gañou o Cire de Melide ao Sporting Estrada e ponse líder tamén de forma épica cun menos dende o 55, gol do Furón de Melide no 94, toleou Melide. Supoño que sí, a Furón, parte foi, creo que foi o empate no 88, no 90 Ramos, o 2-1 do Melide. Isto é Cire. Que empata a puntos, o sea, contaba a min un chaval do Sporting Estrada. No minuto 88 estaban a 7 puntos, creo, da 6 máis gol Braxe. a 6 puntos da segundo clasificado. Acabaron o partido de segundos. Sí. Porque empataron a puntos, polo gol Braxe colócanse segundos. É moi Madre heavy, mía, moi É durísima. O que che cambia a vida. Que pasa? Sería épico que o Melide ganara a Liga empatando en Campo Rapado, que leva un punto. O único punto que leva o Campo Rapado, o último clasificado foi co Melide, líder da Liga. É verdade. Non vai pasar. O fútbol é impredecible, pero non vai Ten pasar. un calendario máis fácil o Sporting que o Cire. Sí, eso é verdade. E imos... Está moi ben celebrar, maravilloso celebrar, quedan moitas xornadas, hai que seguir traballando. Eu quero que o Cire suba. Moi ben. Efectivamente, pasamos ao xogo ao que lle chamo eu o director depresivo, porque tedes un presuposto bastante limitado, vale? Non polos xogadores, sino polo presuposto. Como Rápido de Bouzas este ano. Hai que fichar o 5. Tedes que fichar a 5 xogadores, Sí. pero tedes un presuposto limitado de 15 euros. Que é un por categoría, entón. No, o sea, ou como queiras. Fai ti as sumas, Ti podes facer Non sei as sumas sumar, que queiras. Tens que fichar a cantos xogadores? Sí, Cinco. tedes 5 opcións de 1 a 5 euros que mentras o pensades voulle contar aquí a xentiña. Por 5 euros tedes a Iago Aspas, a Luis Suárez, a Cataña, a Mostoboy e a Fran. Por 4 euros tedes a Carlos Pita, Valerón, Michel Salgado, Macai e Lucas Vázquez. Por 3 euros tedes a Joselu, o do Madrid, a Nacho do Compos, a Diego López, a Fabiano e a Borja Iglesias. Por 2 euros tedes a Diego Tristán, Roberto Trasorras, Carlos Vicente, Oén e Manu. E por 1 euro tedes a Denis Suárez, a Borja Fernández, a Manu Barreiro, a Ever Pena e a Joselu, o dianteiro do Lugo e do Racing de Ferrol. Aí tedes, mentras fan as contas, pues decirvos que vos sigades suscribindo ao canle, moi boa esa, que vos nos sigades apoiando, que nos sigades por todos os lados, menos pola calle, e que os sigades pasando ben, e que participedes neste xogo nos comentarios, poñendo en Instagram, que tamén poñeremos Teño unha pregunta. algo, dime. Quen é Nacho? Nacho, lateral do Compos, o Vale. que negara O internacional, ir sí. con Vale. España. E Borja? Borja Fernández. Vale. Bueno, xa teño aquí un feito equipazo top. Atención, porque estamos aquí equipo Arranco de... xa. Sí, porque mentras está aí Non Dani sei a miña calculadora. superioridade agilidade mental diante destes chavales. Nada, xa o teño. Vamos a ver. Vale, Non ten que ser por posicións, xa, pero gustou. gustou, vime tan sobrado que quixo facer así. Vou xogar con un porteiro que é Diego López, 3 euros. Despois, xogamos por bandas, banda dereita, Lucas Vázquez, 4 euros. 7, E Denis Suárez, 1 euro. 8, No medio campo, Mostoboy e Río Tristán. Canto dá eso? 15. Mira, pois eu vou tan sobrado que vou xogar sin porteiro e máis, vai me sobrar 1 euro. Ui. Ficho a Iago Aspas, 5 euros. 5 euros, ficho a Borja Fernández para repartir estaca, pum pum pum, un tipo Seis. cunha trayectoria, formou parte do Madrid dos Galácticos, podedes ver a nosa entrevista con el no Couto, por certo, e a Valerón por 4 euros, Trasorras 10, por 2 12. e Tristán. 14. Un equipazo, tío. Iago Aspas, Trasorras, Valerón, E Borja podes e fichar Tristán. Manu Barreiro, Puxenvos, suplente. puxenvos aí a ganguita de Diego Tristán para que o ficharades todos, Sí. Evidentemente vale máis que 2 euros. Mira Mou como sinala. Mou está moi Bo reflexivo. entrenador, ten que anda mirando posibles Claro, está variantes vendo- dos futbolistas, Claro. e veste para xogar dúas posicións, Xa para está, cambiar. xa está. Xa o ten, Sí. Ollo. Bueno, a miña punta de lanza é Iago Aspas,
gasto 5, se Moi ben. foran 10 gastaría 10, se foran 20 gastaría 20. Iago Aspas, despois teño na portería Diego López, que me parece fundamental, non? Vieito, ti tu Xogar- listo, xogar outros con non porteiro. tanto. Correcto. Non había por qué, suele había estar que ben. escoller Este é un cinco, fubito pero- 5, aquí porteiro e xogador. Bueno, estuveche listo, Vieito. Despois temos a Diego Tristán, un dos mellores dianteiros da historia do fútbol español. Temos a Roberto Trasorras, para o que ven sendo darlle sentido ao xogo. E despois, como tamén me sobran os cartos, Denis Suárez, localizámolo na súa época de juvenil, que é cando era especialmente diferencial. E sobrannos 2 euros que teñen función nunha hipotética tanda de penales cando subamos a primeira división ou cando ganemos a Champions League, temos a Manu para que golpee. Entonces temos a Manu no banquillo. Cuidado, con Crack. reforzo. Ben, ben. Sobrou 1 euro, non? A min sobre 1 euro vou No, con fichar Manu a... sobraron dous. Eu ficho a Verpena para meter centros pola esquerda. Bueno, pois aí o tedes, furiños, xogade ao xogo cando estea por Instagram, tamén nos comentarios, idemos comentando, sei que hai xogadores que valen menos e que valen máis, non me xulguedes, fixo na 1 da mañá, así que perfecto. Moi ben, moi bo traballo. Sí, Gustoume está moi moito o xogo. Foi o un meu día xogo máis. favorito de todos os tempos. Sí? A mí eu fixo moi rápido. Para ainda así fun o mellor. Podeis reflexionalo e cambialo nos Non se comentarios da pode, nosa algún publicación. quere xogar con porteiro e outro non. Pasa nada. Ata aquí, fútbol total. Isto foi todo. Foi un placer un día máis estar aquí con vos. Espero que a xente lle gustase. E imos despedir o vídeo xa, porque xa dixo antes todo Eros, non? Sí, que nos sigan. E oye, esta semana Atentos. pasan cousas, Sempre pasan cousas. Sempre pasan cosas non vale curar. Isto é unha maravilla, é un non parar. Pasan cosas espectacular. miércoles, o jueves, o viernes, o sábado, E domingo, sortearemos unha lunes. camiseta, unha sudadera, Unha bufandiña. unha bufandiño do Ribeiro. Que Ben, leva Sí. 110 anos de historia. equipo top. Entonces, Xa vai vello, é unha barbaridade. Como sempre, seguiremos aquí. Falando do fútbol. Que máis? Que máis nos gusta? Chao.